Bueno, dúas vitorias consecutivas, como está a moral do vestuario do equipo? Pois bastante importante estas historias, non? Porque creo que temos que empezar con bo curso esta nova temporada e a verdade que estamos bastante ilusionadas a pesar de que, bueno, volvemos a empezar cas lesións que igual que o ano pasado as arrastramos, pero eu creo que só é un mal inicio e estamos bastante motivadas porque creo que este ano podemos conseguir descender e estamos loitando, pero, bueno, as lesións é un caso aparte, esperamos que vamos seguir. Falando das lesións, precisamente outro día caía a Mónica lesionada contra o Tordoia, un partido nas que elas a segunda parte a verdade é que foron bastante duras. Sí. Como viviu o vestuario esa lesión da capitana? Pois obviamente non era o que esperábamos, na primeira parte foi completamente distinto ao segundo por parte do Tordoia, porque no segundo, digamos que empezaron a facer máis faltas, aparte disso non só Mónica, pois tamén, por exemplo, ele tamén tiña bastantes moratóns na perna, pero, bueno, a verdad que non esperábamos unha lesión a tanto alcance, e ainda non sabemos, pero, bueno, suspeitamos que é bastante grave, que vamos a estar bastante tempo sin unha capitana que nos apoie realmente. Ahora visitades o Milagrosa, campo a priori complicado, onde os rivales en principio a batir, que esperades do equipo rival? Pois sabemos perfectamente que o campo non xoga a noso favor, debido que o balón pois non dá os botes correctamente, pero, bueno, creo que iso é un caso aparte e creo que vamos a intentarlo, obviamente. Estamos preparando esta semana o partido a base de estrategia e non creo que nos coste ganar se o intentamos. Despois dun ano xogando en Bello, esta vez xogastes no pabillón dos Remedios, que supón xogar xa en Ourense cidade, no centro da cidade? Pois xa, en primeiro lugar, xa é non ter que desplazarnos lexos, porque, por exemplo, hai rapazas que non tiñan coche, tiñamos que depender de outros, e agora estar na cidade, pois, supón, aparte para nós, moito máis fácil. Eu creo que vendo o primer partido a xente que se acercou, creo que podemos conseguir bastante afición. No primer partido, mínimo 100 personas viñeron a verlo, eu creo que nos partidos importantes a afición non vai fallar. E que chamamento farías precisamente a afición para que acuda aos partidos? Pois igual que apoian o masculino, creo que o femenino tamén está loitando. En moi pouco tempo conseguimos o ascenso e eu creo que este ano vamos conseguir o ascenso nacional e creo que a afición debería apoiarnos máis tamén. Comezaches a Liga lesionada, xa recuperado outra vez, como afrontas agora o que resta de tempada? Pois agora afronto con ganas, querendo xa debutar e, bueno, só foi un mal comenzo debido a apoiei mal e tuve unha pequena lesión no pé, pero estou recuperada, estou en perfectas condicións para evitar polo puesto e a ver se consigo a titularidade. E no tema de adestramentos, este ano está tendo máis facilidades con respecto a outros anos, porque a verdade sempre había problemas cos campos. Imagino que iso tamén é un plus extra para o equipo. Sí, agora que por fin temos xa situados os campos nos que vamos a entrenar, pois é moito máis fácil, porque antes tiñamos onde vamos a entrenar, pero, bueno, a saber, agora é moito máis fácil adaptarnos, que cada campo é distinto e ter que adaptarse a eso, verdad que, por exemplo, as pernas, pois, por parte miña, que eu sufro bastante de lesión de musculatura, pois, así que me costaba bastante, pero agora o campo de Belle e Miraflores xa, pois, é que é bastante agradable. E a chegada de Adolfo, o novo fisioterapeuta do equipo, imagino que tamén aporta ese plus extra que faltaba no equipo. Sí, é verdade que Adolfo é unha gran persona e danos pena porque cada dos por tres estamos Adolfo, hai nos esto, Adolfo, temos problemas e a verdade que vai acabar un pouco cansado de nós, pero, bueno, eu creo que vai pasarlo ben tamén.